A que cheira, papá? Cheireche raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos desde o magazine cultural A que cheira, papá. Houbo quen viaxou desde moi lonxe, peregrinando cara ao Tigre, só para ver que se comía polo camiño. Adoitamos destacar do descanso do peregrín o asento e a cama, contrapoñendo o camiñar a descansar, mas en moitas ocasións a xornada está feita, máis que de calquera outra cousa, de comida. E todas as experiencias transformadoras que agardamos do traxecto están tamizadas polo padal. Dicía Cunqueiro algo así como que a comida é a máis creativa de todas as artes civilizatorias, que os humanos puxeron moita máis imaginación no comer do que na guerra ou no amor. Neste sentido, a taberna é a grande ágora, pois nela conviven todas as artes e as ciencias. O poeta alegre co viño pode lanzarse a recitar poemas e os músicos sacarán violíns para musicalos, a filosofía nacerá das conversas no fondo do cocido e así sucesivamente, iso sí, sempre co padre o adego central da arte culinaria. Aquí, nas portas do oráculo, temos que sobrevivir cuns chourizos asados nas brasas do lume, unha tortilla que venden de a casa e quizáis o viño do camiño. Mais tamén de charleta, antes de entrar ao Tigre, podemos entre nós recordarnos e pensar noutras comidas que fixemos, privilexio tamén dos camiñantes, con máis tempo para falar. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme neste día de viño e rosas teño comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Violeta Pérez, connoisseur da baguette e do croissant, amante da comida francesa exiliada na pérfida Albión onde cumpre condena por sabe Dios que pecados contra a paella ou outros crimes culinarios. Que tal, Bio? Aquí con comida de posguerra, patacas con faves, cousas fervidas, cousas en lata, que son as especialidades, que va, todo mito, é moi boa comida aquí. Sí, bueno, en Londres en particular sí, ¿no? Home, claro. Hay bastante. Sempre que teñas diñeiro para pagala, claro. Eso que iba a decir. Hai un pouco de componente de clase na comida de Londres tamén. Total, como en boa grande cidade. Sí. Quizáis a crítica máis bestia a comida inglesa que escoitei era unha persoa que intentaba defender dicindo que os sándwich eran os mellores do mundo. Me pareceu tan triste. Como en plan, wow, sí, estás especializado na cousa máis increíble, Guau. Espectacular. Lamentable. Tamén anda por aquí a Silvia Rodríguez, que desde Valdeorras ven representar o que na miña opinión é o mellor lema culinario da historia, que é do mar o mero e do barco o botelo, escrito todo en mayúsculas, moi grandes. Que tal, Silvi? Moi ben. Xusto onte lembrei este dito vendo a final de Masterchef, porque é certo, porque un dos finalistas, Manuel Vaqueiro, que era o do bar de Amares para Siempre, para así o meu público de señoras que me entendan ben, pois Falándolle ao nicho directamente. el fixo un menú baseado en Galicia, porque parece ser que é galego, eu non o sabía, pero parece ser que sí. E entón o menú era do mero, non? O mero era o plato principal. E entón eu, mentres el falaba do mero, non sei que, digo, pois se eu se algún día vou a Masterchef, vou facer botelo. Pero sabedes o que vou facer? Vou facer como fan eles. Que onte unha fixo, colleu unhas fabas, triturounas, e despois fixo unha cousa con forma de fabas cas fabas trituradas. Fixo como unha fava grande feita de favas. Non era grande, era do mismo tamaño que as outras fabas, o sea, desfixos para volvelas facer. E entón eu vou facer algo así co botelo. E entón gano Masterchef seguro. Sacas toda a carne do estómago, volves a metela e un botelo desconstruído. Deconstrucción de botelo con esferificaciones. Que ademais, para min o botelo é a
máxima proba da superioridade total do galego respecto ao castelán, porque botillo non me parece unha palabra nada seria, sinceramente. Sí, bueno, ten moitas variantes, non? En algunha zona tamén lle chaman butelo, que tamén soa bastante potente. Non Sí, depende... butelo está ben, pero é do Bierzo, non? É como, creo que no Bierzo lle chaman butelo. Non sei. Eu chamolle botelo. Un saúdo para as nosas ouvintes do Bierzo, que tamén sei que hai algunha, que de vez en cando nos mandan cousas tamén. Non está aquí Philip, que dixo que iba a vir e non veu, como ese colacao unha tarde ben fría de novembro, ou o kebab das 6 da mañá, se deciches a ir en vez de facer podcast, decepciona, podes chegar a decepcionar. Ese colacao, ese kebab, ás veces decepciona, como hoxe nos decepciona Philip. Ainda pode aparecer, non o Con invoques. nunca se sabe con Pero bueno, como estivemos criticando moito a comida inglesa, a gastronomía inglesa, eu creo que desertou por ese motivo. Dixo, no, estos ofendéronme. Pero que, normalmente el fala ben da comida inglesa ou non? Sí. Non, menos mal que non escoitou isto de... Non, fala ben. Di que é unha fama inmerecida o que ten bueno, unha mala fama inmerecida. En serio? O único resquicio nacionalista que lle coñezo a Philip. Xa, tamén mira tú que por que parte vai ser ca gastronomía. Decidín agarrarme a este cravo ardendo. Podía decir as paisaxes verdes, moi bonitas. Bueno, moitas cousas máis non hai, pero... A súa potente industria maderera. Por exemplo. A ver, o sentido do humor e o sarcasmo é un arte. Sí. Os Monty Python. É un arte. Sí. Ben, como sempre, sei que todas estamos desexando ofrecer as nosas historias ao tigre, pero como sempre, precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como hoxe o tema vai de comidas, e non de calquera fartura ou lupanda, senón do prazer fino da comida verdadeiramente pracenteira, a pregunta hoxe é de poñernos un pouco o monóculo e botar un whisky e deitarnos no noso sillón de coiro favorito, porque pregunto-vos cal é a comida máis cara que pagastes nunca. Eu non sei, É que non me lembro do prezo. Entendemos tamén cara como querida para o vosso corazón, se queredes, para ampliar un pouco... Eu podo vos contar, creo que non foi a máis cara en canto a cantidade de diñeiro, pero igual sí que foi unha desas que me doeu especialmente. Ben, tamén. Tamén pola época na que vivíamos, non? Porque pois era estudante e, pois, a ver, o que che doe unha cantidade cando és estudante e o que che doe despois, pois como que é distinto, non? Como que cambia un pouquiño, non moito, porque tampouco é que ganemos moito máis, pero cambia un pouquiño a perspectiva, non? Entón recordo que isto pois foi, vou dicir onde foi, ademais, foi un restaurante de Viloira, non vou dicir cal, porque xa estiveron castigados durante unha temporada, pero agora xa lle quitamos o castigo. Era o Nadal, fixéronnos, nos íamos a unha cea ali, un grupo moi grande, con un menú pechado. Entón era un menú que en teoría pois tiñas varios primeiros, varios segundos e un postre para escoller e as bebidas. Entón eles dixéronnos de primeiro que teis? Pois de primeiro temos, pois non sei, entremeses, calamares, hai pulpo, hai navallas... E nós, pois, dixemos, bueno, pois pulpo e navallas. De segundo tedes filete empanado, ou tedes, non sei, entrecot, ou tedes, bueno, e nós fomos o peixe, pois tedes, non sei, mero, ou tedes lubina, bueno, pois nós, lubina, por exemplo, non? E logo, cando fomos a pagar, dinos isto, obviamente hai que poñerse no contexto de que nós viñamos acostumbrados a pagar, pois que, o mellor, 10 euros, 15 euros, e de repente dinos 26. Por menú, por menú cerrado, ademais. Que nos quedámonos así, dixemos, pero nós non pactáramos un menú de 15. E claro, pero é que collistes cousas que estaban fora do menú. Ostras. Que sucio. Claro, porque a hora de decirnos os primeiros, decíannos os primeiros que estaban no menú e os primeiros que estaban fora. Xa, tamén é certo que nunca escoitei un menú pechado que te puxesen pulpo, Que a mí xa me pareceu raro.
Pero dixen, o mellor están moi xenerosos hoxe. Joder. Claro. Menuda Pero bueno. pullita os de Viloira, Joder, esta xente do barco. No, estivemos aí castigados, o bar estivo castigado bastantes anos, bastantes anos. Bueno, eu de feito creo que non volvín, pero os meus amigos algunha vez volveron. Digo, cal fostes? O dos 26 euros. Uf, Cambiarlle o nome, ahora chamase así. o do 26. Bravo. E ti, Bío? Pois mira, eu en xuño fun, tampouco vou facer propaganda, a un sitio con estrella Michelin, unha, Vale. e paguei eu, a celebrar que me contrataran no Hospital Maudsley, que é onde traballo agora, que é parte do King's College, que a verdade é que tive moita sorte co posto. Entón, pois dixen, mira, veña a celebralo. Ai, non, este é o dato que non nos vas a contar nada máis. Home, podo dicir pois que ten unhas vistas espectaculares, pero claro... Bueno, sí, pero o que queremos saber é canto pagache. Deberíamos... Pois a ver, tamén era un menú cerrado, pedín o menú caro e paguei 90 euros por prato. Bueno, vale. Creo que xa sabemos quen gana, Bueno, joder, é que tanto secreto pensei que ia ser unha cousa claramente obscena e inaceptable. No, bueno. moi equilibrado e moi, bueno, é o que agardaba basicamente. Espera, por prato ou por persoa? Por persoa, o cuberto. Por persoa. Joder, por prato. Por prato. Imagínate, un menú de degustación de 10 pratos, creo que eran. Claro, sabes, joder. Claro, que eso ten o truco, porque eu tamén o máis caro que paguei nunca tamén foi un menú de degustación. Aí cando era o restaurante este que hai encima do praia, cando antes tiña así un cociñeiro tamén bastante bo. Sí. E tamén foran como, eu creo que foran 80 euros ou 75 euros, unha cousa así. E é caro, é certo que é moi caro, pero tamén tes a sensación de que comes demais, como que che traen moitos pratos e todo, ningún é moi farturento, ningún ten moitas cousas, pero ao final acabas comendo demasiado, sabes? Sí. E traenche como viño para cada cousa e... Claro, ese con maridaxe, este non incluía viño, non bebimos viño. Pero bueno, sí, é o máis caro que paguei na miña vida, creo. Vale, entón... En realidade mentimos todas, Por? Porque o máis caro seguro que foi algunha boda a que fostes e pagastes os míticos 150 euros. Total. No, eu iba a dicir, Silvia, que me parecía moi mal que técnicamente foses o final, cando claramente esa que máis pagou por unha comida, que nos invitaches a todos a túa boda. Ben que pagaches esa comida inteira. Pois gaña Silvia. Gañas, creo que non era un restaurante Michelin, Ostras, pero máis de 90 euros pagaches, Sí, home, sí. Entón que non incluímos, non sentes que este dentro da E clasificación? camindueronme máis os outros 26. Home, os da boda están ben pagados. Sí, ademais, comimos moi ben, en Córgomo. As cousas Veña, como son. pois que gañe Silvia. Que gañe Silvia polo revés, en plan, considerando que foi a comida máis cara, pero tamén a millor. Foi Claro. Pois sí, estou de acordo. Vai comenzar, Silvia. De regalo de boda do tigre. Joder, o peor. O único regalo que estamos dispostos a facer é que comeces o programa hoxe. Mas sí, como as reglas sempre a xente acúsame igual de nepotismo neste programa, de inventarme as reglas do da pregunta. Con razón. Total, xa. Pois xa. Xa non finxo e veña, vai comezar Silvia. Así que Silvi, de que nos vas a falar hoxe? Pois, sabedes que pasou o pasado 11 de novembro? Ademais do San Martiño, o pasado 11 de novembro saiu á luz a agardada colaboración entre Rosalén e as Tanxugueiras, que non sei se escoitastes. Escoitastes? Sí. Como se titula? Non me acordo agora o nome. Chámase A Virxe do Portobello e podo vos poñer un anaquiño para aqueles que non lembrades ou que aínda non a escoitastes. Escoitade ben. A Virxe do Portobello ten a cara para o mar. A Virxe do Portobello ten a cara para o mar. Para ver
mar abaixo vai unha barquiña moi achegadiña á vía do tren. Que, coñecía dela? Eu escoitara así. Que vos parece? Gusta vos ou non vos gusta ou que? A min sí que me gusta, dame así como moita... A min gústame, dame así como moita paz. Pero non sei se hubo controversia, claro, aquí estou desconectada. A ver, eu teño que confesar é que non me gusta moito Rosalén. O sea, tú botas ya a culpa a Rosalén. Bueno. Claro, é que, joder, é imposible non pensalo como un featuring, sabes? E a min Rosalén non me cae mal ela, porque entendo que non é mala tipa, pero pareceme que está tan ata na sopa que me dá un pouco de perelliza. Bueno, pois en realidade, igual que pasa aquí, que temos un pouco opinións de todos os gustos, pois como a todo o que fan as tanxugueiras, recibiu moitas loubanzas, pero tamén, como non, pois algún que outro pau. Un destes paus foi publicado nun xornal que non penso mencionar aquí, non penso decir o nome, que senón igual ata me cobran suscripción, o pasado 25 de novembro. Entón, o 25 de novembro, en este xornal, publicouse un artigo que tiña por título A Virxe de Portobello, de Tanxugueiras e Rosalén. Nada que ver coa letra orixinal. Non pidades moito máis que polo menos estaba escrito en galego. O artigo estaba así. Sí, entón, sí. Bueno, o artigo pois fai precisamente iso, non? Pois critica as adaptacións ou modificacións que se fixeron para crear esta canción. O que non sei se sabía o autor deste artigo é que Rosalén e as Tanxugueiras xa deran antes unha explicación da orixe deste tema, que nada tiña que ver co que se di en este artigo. Xa vedes, todo un misterio que só o tigre pode resolver. Por iso, hoxe, en Cousas de Vellas, falamos das orixes da Virxe de Portobello. Ben, pois, primeira aclaración que teño que facer, que ademais xa sabedes, porque xa falamos aquí das tanxugueiras antes. Teño que confesar a miña absoluta falta de obxectividade aquí. Quero dicir, a min gustame moito as tanxugueiras, a min tamén me gusta Rosalén, a min gustame moito a canción. Gustache todo, Silvia, é que che gusta todo. Danche de comer en Viloira e gustache todo. Eu recoñezo as miñas limitacións. Aquí, pois non vou ser obxectiva. Entón, de aí partimos. Vamos entón á crítica. Este artigo foi escrito por un señor que se chama Emilio Portavales. Emilio Portavales é o vicepresidente da Coral de Ruada de Ourense, non? Pois dun grupo, dunha coral que fai pois cancións así tradicionais de Ourense. Neste artigo, el pois reivindica que nin a melodía, nin a letra desta canción de Tanxugueiras e Rosalén que acabamos de escoitar, di que non ten nada que ver co que el considera que é o tema orixinal. El di que este tema orixinal foi escrito polo ourensán Manuel de Dios. E di que este home, Manuel de Dios, que era o director desta coral de Ruada que hoxe dirixe el, fixo a primeira gravación deste tema no ano 1989. Despois, bueno, pois no artigo fala de outras gravacións que se fixeron deste tema, fala incluso de que en unha delas Cristina Pato fai a intro coa gaita. Bueno, supoño que chegados a este punto, pois queredes saber se é verdade ou non o que di este home, que xa existía a canción e que era distinta. Seguro que é todo certo. Eu confío no señor heterosexual de mediana idade, sempre confío. Confía, pero non confíes en todo o que ves ou todo o que escoitas en este caso. Imos ver.
Virxen do Portobello ten unha barca aos seus pés. A Virxen do Portobello ten unha barca aos seus pés. Vas pasar pola barquiña, vas pasar pola barquiña, si vas a Vilar das Tres. Vas pasar pola barquiña, vas pasar pola barquiña, si vas a Vilar das Tres. Meu amor, polo río abaixo vai o meu ben, polo río abaixo vai a barquiña pola avenida da Vía do Que? Había ou non había? Joder, vaya. É parecida, o sea, pero ten moitas partes distintas e o espírito é tan distinto. O espírito é completamente distinto. O que di este señor, Emilio Portavales, máis alá do ton no que escribe o artigo, que dende o meu punto de vista quizáis sexa demasiado agresivo, non? Quizáis hai unha parte na que di non entro a valorar a calidade musical do tema, que é como, bueno, Seguro que lle encanta. no digo nada e lo digo todo, sabes? É como máis alá dese tipo de declaracións que fai, unha das sí que di algo moi interesante. Conta que en realidade a letra desta parte cantada pola coral é moi distinta, como ben escoitastes. En lugar de falar do mar, o que di por aquí é: a Virxe de Portobello ten unha barca aos seus pés e has pasar pola barquiña se vas a Vilar de Astrés. Onde é Vilar de Astrés? Vilar de Astrés. Non vale mirar en Google, Chámase tal cual o pueblo. Vilar de Astrés. Que en Ourense, non? Efectivamente, a Virxe de Portobello, ao menos na versión de Manuel de Dios, está en Ourense, non? A día de hoxe hai no barrio das Lagoas unha capela que se chama a Capela de Portobello. E esta capela está á beira do río Miño, xusto nun punto onde había unha barca para pasar o río e cruzar a outra beira. E na outra beira está Vilar de Astrés, e tamén outro lugar do que se fala, que é Gustei, non? Por iso dío de a Virxe do Portobello ten unha barca aos seus pés e has pasar pola barquiña se vas a Vilar de Astrés. E despois, no que é o retrouso, esta versión da coral di: polo río abaixo vai o meu amor, polo río abaixo vai o meu ben, non di polo mar, di polo río. Polo río abaixo vai a barquiña pola beiriña da vía do tren, non? Facendo referencia, pois, á vía do tren preto do Miño e bueno, pois a esa barca que cruzaba o río Miño. Ese detalle en particular tamén chamou moita atención da canción das Tanxugueiras, porque como que a expresión polo mar abaixo non ten moito xeito, non? Pero aparecen en máis... non, é polo... Como é a Claro, canción polo río abaixo. Polo río abaixo vai unha ten troita xeito. de pé, sí. Claro. Sempre polo río, é verdade, sempre polo río abaixo. É que polo mar abaixo parece como o rollo terra plana e chegas ao final, sabes? Unha cousa así. Sí, e tamén choca un pouco esa parte de polo mar abaixo, pero pola beiriña da vía do tren. Poderíamos pensar tamén no tren que vai paralelo á costa. Sí, o Febe, non? O Febe ali pola ría do Barqueiro e tal, Sí, é un podría ser. pouco... O caso é que Emilio Portavales non só acusou as Tanxugueiras e a Rosalén de non ser fiéis coa letra da canción, tamén dixo que isto que o fixo outra xente. En concreto, no ano 2020, o grupo Airiños do Mar de Teis publicou no seu disco Terras Irmás outra versión desta canción. Neste caso, chámase O meu amigo mariñeiro. E poñovos para que... O meu Vigo mariñeiro, perdón. Poñovos tamén para que vexades a ver si vamos chegando ás Tanxugueiras ou non.
primeiros, se paseando pola guía carativo ansaronseiro, entregalle as meixelas, entregalle as meixelas, somos médicos primeiros, entregalle as meixelas, entregalle as meixelas, somos médicos primeiros. Pola ría baixo vai o amor, pola ría baixo vai o meu ben, pola ría baixo vai a lanchiña pola beiriña da vía do tren. Que? Aquí sí teño máis dúbidas, Aquí houbo unha segunda digievolución. Aquí Sí. xa non vai o meu amor polo río, aquí vai pola ría. E xa non vai unha barquiña, xa vai unha lanchiña. Entón, isto vai evolucionando. Credes que é esta a versión na que se inspirou, bueno, que se inspiraron as Tanxugueiras e Rozalén? Non sei. A letra é máis parecida, pero sigue parecéndome moi lonxano o espírito, non? Como que non ten ese punto de ladaíña, de... Que ten outra vibra distinta, non? Pero que sí que a letra pode parecerse máis. Ten outra vibra, creo que eso é a clave. Estas cancións son como máis alegres, quizáis, non? Como máis de festa un pouquiño, Sí. non? Taberneiras. En cambio, nun dos vídeos presentación deste tema, aparece Rozalén presentando e fala coas Tanxugueiras e elas din que é unha homenaxe á xente do mar, que é unha canción que quere representar esa dor ou ese sufrimento de toda a xente que perdeu alguén no mar. De feito, emocionanse moito mentres o contan. E hai un momento determinado no que din que en realidade esta canción escoitaron ya a unha señora nun vídeo. E eu, facendo aquí investigación, atopei a señora no vídeo. A Virxen do Porto Vello non deixa máis de chorar, chora por aquela xente, chora por aquela xente que deixa a vida no mar. Polo mar abaixo vai o meu amor, polo mar abaixo vai o meu ben, polo mar abaixo vai unha barquiña moi achegadiña á vía do tren. Vaya. A miña versión favorita con diferencia, encántame. De verdade. Agora Joder. sí, non? E de feito, na voz da señora, a expresión non chama nada a atención porque fala claramente do naufraxio. Quer dicir, na canción das Tanxugueiras pensaría que en realidad deberían estar dicindo río, mentras que na versión da señora é evidente que o que está dicindo, sabes? Que fixadevos o que di a señora nada máis rematar de cantar. Pero despois recordei e me dixo, non vou contar isto porque me dá ganas de chorar, porque o meu marido morreu no mar. Claro, era o que te iba a decir, eu que eso non se trae recordos. No, traime... Penas. Gústame cantalo, porque parece que ao falar no mariñeiro, que parece que diste así, meu marido foi mariñeiro, pero ao mesmo tempo venche unha pena moi grande. Claro. Porque parece ser que me... Sandra, cando morreu o meu home, eu pensei de non saber gobernar a vida, porque quedei moi mal. Como un barco que chega no medio do mar e non ten remos, que queda naufragado total. Tal cual, que boa descripción, encántame. Penso que o cantala expresa perfectamente ese sentimento, non? Quen é esta señora? Que ao final, todo o que vos contei ata agora, en realidade era unha excusa para falarvos desta señora. Cousas de señoras. O clickbait das Tanxugueiras para falar da señora. Por iso, decía, seguramente estaba despensando, e por que di que hoxe volveu Cousas de vellas? Cousas de vellas non volveu, que non está falando moito de vellas, non? Está falando de Tastanxu, de Rozalén. Non. Era toda unha excusa para falarvos da grandísima Rosa de Moscoso. Rosa de Moscoso, ou Rosa Garrido, naceu no ano 36
en Moscoso, unha aldeiña do concello de Pazos de Borbén. Digo aldeiña porque os que sexades fans das tanxugueiras seguramente vos resoe eso de aldeiña de Moscoso, que é un tema delas, ou incluso o valse de Moscoso, que tamén cantaron con Rosalén. Rosa dicía, nos moitos vídeos que hai dela, que cantaba todo o día. Ela decía, eu aunque teña pena, non o aparento. Dende nena, toda a miña ilusión era cantar. Na casa onde se criou sempre había foliadas. Celebraban festas e as farrapelladas, como lle chamaban o entroido. Di que cantaban sachando, cavando, botando as patacas e que di tamén que o tempo antes duraba máis, porque botaban o día a cantar. Traballaba moito, con 36 anos sacou o carnet de conducir e colleu unha ruta de pescado durante 5 anos, que é bastante moderno, penso eu, para unha señora que puidera conducir e que se dedicase pois a andar por aí repartindo peixe, non? E despois, pois, dedicouse, isto sí que xa é o máis tradicional, quizáis, dedicouse pois aos coidados. Tivo que coidar primeiro os fillos, despois que dedicouse ao cuidado da nai, dos irmáns, mentres era costureira. Entón, ela, pois, nos últimos anos da súa vida, pois, decía que se erguía moi cedo, que se poñía a coser e a cantar, por suposto, esa parte que non falte. Rosa, pois, foi unha desas mulleres que salvaron a lírica popular galega, non? Empezou a ir a xente, dende que descubriron que ela lle encantaba o de recibir a xente, empezou a ir un montón de xente á súa casa a escoitar como cantaba, a ver como bailaba, cantar con ela, porque era unha fonte inesgotable de cancións. Si vedes algúns dos seus vídeos, ides recoñecer moi rápido as melodías, porque son as melodías de Leilía, de Mercedes Peón, de Xisco Feijóo, de Xurxo Fernández, de Xavier Díaz, de Caldo ou de Tanxugueiras. Póñovos un exemplo para as tanxufans. Asómate a la ventana, si no va a la ventanilla y si no tienes ventana, a mi vera vida mía. Ay, siéntate a mi lado, ramito de alba buena, porque a mi lado respiras, que tengo la piel morena. Aldiña de Moscoso, todo é terriña chan, donde hai rosas e claveles, postas pola miña man. Ai, que queres de mí? Que? Coñecíades a Rosa? Home, chantada. Coñecía a canción polas tanxufans. Pero a Rosa non a coñecía, non? Que forte, que ben. Quero traer máis, rescatar a máis destas mulleres que ao final pois escoitamos estas cancións e non sabemos moi ben de onde veñen, veñen de algo, non? Veñen delas porque así van escoitando das súas nais, das súas aboas e íbanas guardando un pouquiño para nós. Si, teño a sensación de que algo parecido fixo o programa este da TVG o Alalá. Sí, de feito, as grabacións que vos acabo de poñer son do programa Alalá. Está enteiro en YouTube, o sea que se buscades Rosa de Moscoso Alalá, tedes 25 minutos de disfrutar da señora, porque ademais super simpática, cunha retranca e unha alegría impresionantes. Que son programas moi bons, Eu vime algúns, tamén facendo research musical para algunha doutra sección de cousas de vellas, acabei vendome algún episodio inteiro de Alalá así por puro placer, Son moi amenos, ademais, non son nada aburridos, non é a típica cousa de bucear en datos arqueolóxicos así para nada, é super ameno de ver. Non, porque ao final é xente contando
a súa vida, non? Ela no programa Sí. pois conta o que vos contei eu hoxe, pois a que se dedicou, como era a vida cando era nena, logo está cantando un montón e bailando con Xisco Feijó, coa súa irmá Aida, que xuntas flipades como cantan, porque claro, toda a vida adosando as voces, eso non Xa. hai programa de edición de son que dea feito iso é impresionante. A ver, nótaselle no fragmento que puxeches, a tía é unha crack. É natural, sabes? Non é unha cousa de teoría e técnica e que simplemente pois ten un talento que flipas e leva toda a vida cantando. E notase. Sí, no caso do tema das tanxugueiras do David de Portobello, é que parece moi... É o que falamos, non? É que é moi evidente cal é a temática cando lle escoitas a ela, moito máis que cando lle escoitas na versión. Tamén entendo porque é unha finalidade distinta, non? O sea, o seu é unha cousa que puramente Sí. sentimental, mentras que o das tanxugueiras pretende outras cousas. É máis chill, en realidade máis que triste, a min resulta máis relaxante que triste, sinceramente. Sí, non ten ese desgarro que ten a versión da E señora. pensades que foi Rosa a que inventou a letra así? Eu non sei, confeso que non, ata aquí chegou a miña investigación, pero A ver, encantaríame, sería a historia redonda para min. Daría para película. Por que non? Quicir, eu penso, pues, non por defender o Portavales, que me parece un pouco fora de ton, non? Todo que... Sobre todo porque, igual que fixeche esta investigación, puido facer el, sabes, buscar as declaracións delas e non cagala, non? Pero, sí. pero entendo que probablemente era un tema anterior que alguén, non sei se Rosa, probablemente Rosa, fixo a adaptación, por que non? Por que non puido ser ela? A min pareceme precioso que dunha canción que pois o millor, segundo parece, comezou con unha capela en Ourense e unha barca que cruzase o Miño, alguén en algún momento comezou a cantala pola ría e alguén en algún momento lle apeteceu misturar eso coas perdas da xente no mar. Sí. E aí quedou. Pareceme unha Total. evolución moi moi bonita. Sí. E é eso, cambia... É moi bonita facer ese tipo de traballos de, sabes, de rastrexar as cancións, porque decátaste do plástico que é, porque cambia a letra, cambia o ton, cambia a finalidade que se persigue coa canción, cambia a vibe, eso que falábamos, que as outras parecen cancións de taberna. A priori non hai ninguna razón para facer un laio con esa canción, simplemente fala porque, bueno, porque se pode. Non hai nada que o impida. Bueno, claro, estás reinterpretando as cousas coa túa experiencia propia, non? Que é o que pasa coa arte, coas versións, un pouco, incluso cando lees algo ou escoitas algo, ti tamén estás interpretando, está pasando o teu filtro de subxectividade, Claro. non? Todo o rato. Rosa faleceu en xuño deste ano con 85 anos. No momento do seu falecemento, máis alá de ter saído moito no Luar e en outros programas como Alalá, non houbo demasiado recoñecemento aínda da súa figura. Tal vez Rosalén e as Tanxugueiras esqueceron mencionar a Manuel de Dios. Pode ser. Pero sí mencionaron a Rosa, unha desas catedrais silenciadas, como as chama Xavier Díaz. E para min, con eso chega. Joder, pois moi ben. Que bonito final. Iba a dicir que despois da segunda sección que lle dedicamos ás tanxugueiras, mas non é certo. As tanxugueiras foron claramente o clickbait que emprega Silvia, que é unha mestra do xornalismo. Sí, tal cal. Podemos dicir que aínda non lle fixemos a segunda sección das tanxugueiras, aínda só tiveron un tigre. Non, xa tivemos un tigre. Tivemos un tigre sobre as tanxugueiras, o de Midas. Sí. Pero Pero ese non o trouxen eu, ese trouxera o Ángela, o que pasa que coincidiu que eu estaba ali para defendelas, menos mal, pobriñas. Non pasa nada, Silvia, sempre que alguén quera falar mal xa te avisamos. Pasamos xa á seguinte sección de hoxe, a que de maneira oficiosa pagou a comida máis cara en realidade. Foi Violeta, que case non lle conseguimos a confesión, foi un pouco momento broncano de canto cobras. Mais túa palabra da segunda sección. Que nos vas a contar hoxe, Bio?
Pois hoxe volve a sección Freud debe morrer e hoxe vou a falar do apego. Tu dors encore à mes côtés. Les deux soleils sont levés. Comme chaque matin. Hoxe, como dicía, vou falar do apego. A min hai así épocas que me dan como obsesións cun tema de saúde mental, pois xa falara das relacións circulares, falara do paciente identificado. Hai algúns conceptos así que a min cambianme moito a perspectiva, non? De repente, pois, empezo a ver toda a situación de saúde mental con esa lente. Pasoume moito co apego. O apego é unha das cousas básicas en saúde mental infanto-xuvenil, e tamén de adultos, pero máis en infanto-xuvenil. Pero fai pouco fun a un curso de terapia familiar basada no apego, e como que me lembrou da existencia deste tema. É un tema que, en realidade, xa vos digo, é moi útil, pero o que pasa é que a investigación neste campo está feita por xente que moitas veces non traballa nas clínicas, pois xente que non exerce a psicoloxía ou a psiquiatría. Entón, pois queda moito no teórico, pero como que non se aplica tanto. É unha pena porque a verdade é que é moi útil para entender as relacións humanas. Entón, a vosotros facemos así un pouco fact-check. A vos, cando vos falo de apego, que vos ven á cabeza? Que pensades que é o apego? Eu, por apego, sempre penso na teoría esta de que hai que dormir cos nenos pequenos na mesma cama. Mais ben non, pero... Eso, que non hai que dormir cos nenos na mesma cama. Perdón. Non recordo ser así ou non. Sei que hago unha vida de camas. Bueno, antes de ter fillos, ti pregúntame, vale? Menos mal. Si só é dormir, aínda non hai problema. Uf. Imos mencionar cousas así hoxe tamén. Para min o apego, pois non sei como explicalo, sería como certo sentimento que tes cara a alguén ou incluso cara a algo, non? Como un cariño, non? Sí, como encariñarte, estar encariñado con alguén. Sí, porque a veces dicimos, teñolle moito apego, pois, non sei, a este xersei, porque o levei posto nun momento moi importante da miña vida. É moi materialista, pero pasa ás veces, non? Claro. Entón, o que ti interpretas por apego é algo do que non che apetece desprenderte. Sí. Vale. Guille, por que non hai que dormir cos nenos? Joder, ahora sinto que é unha pregunta trampa. Non. É curiosidade porque creo que de aí sairá un pouco a túa concepción de apego. Sí, entendo, ou sempre se falaba do tema de non dormir cos nenos na cama porque se fan como dependentes, non consiguen a súa propia independencia, non son quen de quedarse en chorar durante a noite sós. Vaya, que teñen que aprender a estar sós, non era a idea. Claro, unha idea moi victoriana, por outra parte. Contratemos a esa señora que ten grandes tetas para... A idea da sociedade victoriana que tamén explica moito, bueno, isto é un inciso, que tamén explica moito a concepción que se teñen dos nenos na sociedade anglosaxona, é que os nenos eran adultos en miniatura, entón pois a traballar, sabes? Eu sí que noto que en comparación co sur de Europa, que eu traballei en Francia, traballei en Cataluña, traballei en Galicia, pois en comparación con outros sitios máis ao sur, os nenos son moi independentes dende máis novos, sí. Que, bueno, ten pros e contras, ¿no? Pero, bueno, podemos falar disso outro día. Bueno, os dous tedes, a verdad que tedes puntos moi importantes. Por unha parte, a ver, o apego eu diría que é a túa maneira de relacionarte con figuras que son importantes para ti. Algo así, se teño que resumilo. Entón, existe a idea de apego en nenos, pois, digamos que como te relacionas ti coa túa figura principal de apego, que normalmente é pois a túa coidadora ou o teu coidador, pode ser o pai, a nai, se non tes pais ou outras figuras, pois un familiar. Digamos, cal é a persoa que te reconforta cando estás mal. Imagínate, pois, resulta que un día caes, tes 3-4 anos e caes, e faste dano. Que fas? Pois inmediatamente darte a volta e ir correndo cara a túa figura de apego, non? Entón, ese instinto de buscar confort, de buscar pois, que alguén che tranquilice, é o apego. Vale.
Co cal, pois Silvia tiña moita razón dicindo que é algo ao que recorres, algo que está aí, algo que che reconforta, que non queres deixar ir. E por outra parte, ti tamén tiñas razón, Guille, cando dis que se, digamos que estás sempre constantemente en riba dun neno, pois non lle das esa capacidade de independencia. Xa. Entón, o que Bowlby, que é como autor principal do apego a nivel teórico, porque pouco falamos de Mary Ainsworth, que é a que fixo as investigacións prácticas e digamos que eran como un dúo, non? Pois un rebotaba no outro. Pois eses dous foron os que comezaron a deseñar a teoría do apego e dende aí pois evolucionou moito a investigación, non? Pero eles como que asentaron as bases. Pois o que dicía Bowlby é que a figura de apego ten que estar aí, digamos, como unha rede de seguridade para que o neno ou a nena poda explorar e despois volva a buscar confort se o precisa. Entón, estás aí, pero non estás en riba do neno e tampouco deixas o neno a monte, tes que estar aí detrás por se cae, non? Digamos que sería esta actitude dun apego seguro. Entón, hai varios tipos de apego, hai tres tipos básicos e un que é máis raro, pero que é así máis caótico. Está o apego seguro, que é o que acabo de describir, o apego ansioso e o apego evitativo. Despois está o apego desorganizado, que é máis raro, que se dá sobre todo en xente que padeceu traumas ou abusos de pequeno, e que non vou mencionar porque xa vos digo que un 5% máis ou menos da poboación vai variando en función de distintas partes do mundo, pero máis ou menos un 5%. Entón, vou falar primeiro do apego seguro, que é o que dicía, estar aí por se o neno cae. Ti tes unha figura de apego que está aí, ti confías en que está aí, e sabes que se che pasa calquera cousa vai estar disponible para reconfortarte. E non ten que só ser disponibilidade física, ten que ser disponibilidade emocional. Imagínate, pois un pai ou unha nai que está deprimidísimo, unha nai que ten unha depresión posparto brutal. Xa. Pois vai estar aí físicamente, pero mellor non está como para atenderte, non está como para reconfortarte porque xa bastante ten co seu, non? Entón non é solamente presencia física, senón tamén presencia emocional. E, sobre todo, identificar cando necesitas algo, porque hai xente que non se entera de cando precisas algo, ou hai nenos que non saben comunicar cando necesitan algo. Pero, Bío, este apego seguro estás poñendo sempre como exemplo os nenos, pero en realidade tamén se podería aplicar aos adultos, non? Quero dicir, o que diste, pois saber que teño alguén aí se teño calquera problema, pois como un amigo ou unha amiga ou algo así. Sí, total. É moi importante isto porque o que estou describindo agora é a teoría clásica. Entón, o que dicían Bowlby e Mary Ainsworth é que ti tiñas un apego que se deseñaba cando ti eres pequeno, nos teus primeiros anos de vida, e que despois ese apego vai estar contigo toda a vida, pase o que pase na túa vida. Pero despois, a medida que a teoría foi evolucionando, o que se viu é que o apego que ti tes de adulto ou de adulta vai estar modificado por distintas cousas que che pasa. Vai estar modificado por o tipo de relación que tiñas cos teus pais ou coas túas figuras de apego, vai estar influenciado pola túa xenética, e digamos o carácter que tes de base, o temperamento, e vai estar modificado polas relacións que tes na vida. E poden ser pois relacións cos teus iguais, que si bullying, que si parellas que teñas, que si como interactúas co teu entorno laboral, amizades, todas esas cousas tamén van ir modelando o teu apego. Entón iso é o chulo, que non é unha cousa determinista que ti tes iso e así quedas toda a vida, pero sí que ten moita influencia as experiencias que viviches nos teus primeiros anos. Pero o que se viu nas investigacións é que non era algo absoluto, que había algo de correlación entre o tipo de figuras de apego que tes e como te relacionas de adulto, pero non era 100%. Entón, pois se sabe que hai moitas outras cousas que teñen un rol. Despois, a nivel dos outros dos tipos de apego que vou falar, temos, estou falando agora da infancia outra vez, estamos volvendo a Bowlby e a Mary Ainsworth, e estou falando dos apegos de nenos.
Despois estamos co ansioso ambivalente, era outro. É un apego no cal os teus coidadores están ás veces, pero non sempre. Entón, ti, cando caes e te fas dano, non tes moi claro se a túa figura de apego vai estar aí para reconfortarte ou non. Ás veces sí que está, pero outras veces non. Entón, hai como unha especie de desconfianza, medo de que esa figura non estea cando necesitas, como unha ansiedade, non? De aí o nome, ansioso ambivalente. Vale. E despois, o apego evitativo, simplemente as figuras de apego nunca están aí. Co cal, o neno di, bueno, mira, pa que me vou molestar se sé que non van estar nunca, entón vou ser autosuficiente. E son persoas, pois, bueno, que son nenos un pouco estilo victoriano, non? Madre, págueme. Porque claro, serás completamente antisocial, en plan, non necesito a naide, tiro pa diante a miña bola e punto. Claro, bueno, son uns valores que un pouco a sociedade tardocapitalista fomenta, non? Sí. Que é algo Sí. bastante terrorífico na miña opinión, non? Non vos sona isto de non dependas de nadie, Sí, sé tu sí. propia animadora. Pois é bastante terrorífico, porque que somos animais sociais. Isto, a nivel evolutivo, ten sentido, porque ti, cando eres pequeno, non és autosuficiente, o teu cerebro non está desenvolto, non tes unha altura como para cociñarte, facer as túas cousas por ti e manterte vivo, non? Entón, claro que necesitas apego. Se deixas o neno solo, aprenda a facerse ovos fritos, sabes? Imagínate. Bueno, pois, cousas terroríficas se ven por aí, xa vos lo digo, Joder. Pero bueno, este sería un pouco o apego evitativo. Mira, xa que non vai estar aí ninguén, pois eu a miña bola. Pero que pasa? Que hai unha fachada de autosuficiencia, pero por debaixo o que se viu é que estas persoas teñen un nivel de ansiedade brutal. Claro. O que pasa é que non está expresado, porque aprenden que expresar esa ansiedade tampouco vale de nada, porque en realidade, sabes, non che vai traer a túa figura. Mentres que se ti tes un apego ansioso, ao mellor, como teu cuidador, ás veces está, ás veces non está, igual se te pos un pouco ansioso, está, ¿no? Igual se alías un pouco, está. Igual se berras e dis, es que non estou ben, pois está. Entón, pois, ese tipo de respostas tamén modelan como buscas ti o confort, que che reconforten de maior. A min, Entendes? a min isto estou pensando agora no método, creo que se chama o método Montessori, non? Que é como este... O de dormir? No, ahora non sei se se chama así. O método este de criar os nenos no Sí. que eles pois como que se valen por si mesmos e tipos a comida de diante e eles comen sós e se non comen, pois non comen. O sea, Sí. a ver, obviamente, seguramente non é exactamente así e os pedagogos pois saberán explícalo moito mellor, pero bueno, a idea así de andar pola casa é isa, non? Un pouco fomentar a independencia, que fagan as cousas por eles mesmos. Sí, pero eu entendo que o Montessori é un método pedagóxico, que está pensado en como lle ensinas cousas ao neno, como un método de aprendizaxe, Claro, non pero... necesariamente unha cuestión emocional. Pero ao final tamén é Enténdelo. non estar sempre aí, ou é como, bueno, pero estás aí como en último término se non te soubeches valer por ti mismo. Non sei, igual sí que pode xerar un pouco apegos ansioso-ambivalentes, non? No sentido de non me axudan, non sei. Xa. A ver, ti tamén podes pensalo, o apego tamén é ás veces cando o necesitas. Entón, ti tes comida aí cando necesitas? Sí. Ti tes alguén que che dé unha aperta cando estás triste? Sí. Igual non é unha persoa que che está en riba para que aprendas, pero como está aí dispoñible, en realidade sería é un pouco este concepto de unha base segura a que volver. Claro. E exploras o mundo. O neno pois vai por aí, vou o tobogán, do volteretas, tiquití. Dase unha leche e volve a esa base segura a buscar confort. Pero se ti non tes esa base segura, o que se viu neses experimentos de Mary Ainsworth é que o neno non tiña o que se chama conducta exploratoria. Como non tiña onde volver, pois non exploraba, porque se pasa calquera cousa que, sabes? Claro, que pola vía... Pareceme moi interesante do que explicas, que cando puxeches o nome das clasificacións, eu estaba pensando sempre no educador ou no coidador, sabes? En plan, estaba pensando en ansioso como a persoa que coida demasiado, evitativo como a persoa que coida de menos. E en cambio,
sorprendeu, me pareceu moi interesante que o nome das clasificacións están dende a persoa que recibe os coidados. Como da consecuencia que causas nesa persoa, Claro. digamos. E isto penso que tamén era a cuestión polo que comentaba Silvia, porque, por exemplo, o sistema este Montessori, ante o que fundamentalmente responde é ante a que creen que é unha tendencia demasiado intrusiva na educación que limita esa facultade exploratoria. Como que non permites que o neno probe cousas, erre e volva, senón que simplemente llas pos de diante para que as vaya cumplimentando. No, entendesme? Sí, que ellas impós, en Exacto. vez de darlle esa liberdade de elección e ese pensamento crítico. Bueno, mira, son Sería métodos. como Mentres este aí unha a recoller. nova categoría, poderíase crear. Claro, pero porque é pedagóxico, non é emocional. De O sea, como entendo que son distintas está cousas. aí non por si acaso, senón está aí demasiado. Eso que efecto xenera? E teríamos como unha outra categoría máis. Non, se estás aí demasiado, probablemente sería un apego ansioso. Ansioso, pero claro, o sea, o ansioso pode ser tanto si estás ás veces, pero non sempre, como si estás demasiado, tamén pode xerar, porque no momento en que faltas, tamén xeneras ansiedade, claro. Sabes que pasa? Que normalmente as figuras de apego das persoas con apego ansioso cuidan non en función do que o neno precisa, senón en función do que o cuidador precisa. Xa. Entón, moitas veces non están aliñados a necesidade do cuidador coa necesidade do neno. Igual ti como nai estás nerviosísima un día e te pos sobreprotectora. Outro día estás rayada e te pos en plan que non estás dispoñible. En vez de estar lendo o que precisa o neno, estás respondendo ás túas necesidades. Entón, pois, de aí a ambivalencia, non? De aí un pouco de ás veces estar, ás veces non, e o neno non sabe a que aterse, porque non é o centro non son as súas necesidades, o centro son as necesidades da figura de apego. Non sei se se entendéis. Sí. Bueno, pois estos son os tipos de apego e despois xa digo que hai outro que é como unha combinación dos dous así moi contradictorio que é o apego desorganizado que non vou mencionar porque é máis complexo, non? É menos frecuente por sorte. Isto é de pequenos e despois de maiores evidentemente o patrón de relación vai estar moi, digamos, condicionado por este tipo de apego. Que pasa co apego seguro? O apego seguro, lembradevos, é o que digamos, se caracteriza pola incondicionalidade da figura de apego. O neno sabe que o cuidador vai estar aí. Entón, pois, sabe que está dispoñible, non ten que estar nervioso por se vai, non ten que pasar de todo porque sabe que pode ser vulnerable, pode depender do cuidador. Pois, que tipo de adulto temos? Pois temos os adultos máis maravillosos do mundo, pero os que non están nos realities de televisión, tamén vos lo digo. É xente que non crea nada de drama. Xente que incluso nas relacións dis, hai un poquito de alegría, un poquito de tal. Xente fiable, xente leal. Non quero sair cun puto budista. Pero agora vos digo que o que fan estas maravillas de persoas é xente que entende as necesidades da súa parella, xente que expresa abertamente as súas necesidades, xente que está comodísima coa proximidade emocional, entón que di, mira, a min apetéceme facer isto, isto e isto, e a ti que te apetece? Ou un día, parece que hoxe estás ansioso, queres contarme que che pasou? É xente que ten moitísima sensibilidade emocional e moitísima empatía, pero que ten unha seguridade como para expresar o que necesita e o que quere. Entón, claro, imaginadevos esta maravilla de comunicación nunha relación de parella. Hai moitos estudos que din que se unha persoa das dos persoas da parella ten un apego seguro, hai unha correlación brutal coa satisfacción na parella de ambas partes. Incluso aínda que a outra persoa da parella teña un apego inseguro, tanto ansioso como evitativo. Entón, o que fai esta xente con apego seguro é que fai que o apego da súa parella se volva seguro tamén. Xa, claro. Porque modifican, convirteste ti na claro. pedra, non? Claro, porque imaginadevos, sobre todo no caso dos ansiosos, no caso dos evitativos é máis difícil, pero unha persoa ansiosa que está con unha persoa segura, imaginade, unha persoa segura que expresa as necesidades, que identifica as necesidades do outro e actúa de maneira acorde, que está aí de maneira condicional. Claro, ti non tes nada polo que estar ansiosa ou ansioso, non?
Non tes que estar todo o rato mirando o WhatsApp a ver se che contesta, porque sabes que está aí. Non tes que estar celosa ou celoso, porque sabes que a outra persoa é unha persoa leal e fiable, non? Entón, pois, fai que esa ansiedade baixe. E isto é o que demostraron os estudos de investigación. Entón, é xente que non xera drama, que non che dá esa subidón de adrenalina porque sempre está aí, pero é a xente que ten, bueno, que trae a calidade ás relacións de parella. E as amizades tamén. É bonito, porque é como un pouco o rollo de sé o cambio que queres ver no mundo, non? Eres como un factor beneficioso ao teu redor, faz reverdecer, non? Pon un apego Total. seguro en tu vida. Ai, total. Eu non o podo dicir o suficiente. Cando vexo, pois, amigos, amigas que din ai, es que me aburre, ai, es que non sei que, es que sempre está aí, es que non me dá drama. Esa é a persoa que queres na túa vida. Despois, seguimos cos estilos de apego na idade adulta. A nivel de apego ansioso, é xente que quere intimidade, que quere proximidade emocional, pero ten medo ao abandono, ten celos, ten hipersensibilidade á crítica, non expresa as súas necesidades por si acaso a outra persoa se asusta e sai correndo. Xa. Entón, pois non as expresa, pero despois de días e moitísimas veces con esas necesidades sin cubrir, explota. E entón, pois di, es que non me escribes nunca, es que non haces non sei que non sei cuánto, tal, e a outra persoa di, pero se nunca me dixeches que necesitases isto. Claro. Entón, é un pouco este ciclo de non querer que a outra persoa se afaste expresando o que realmente precisas, pero despois, cando estoupas, pum. É un pouco o Cando xa non drama, podes non? soportar máis o medo, xa non é suficiente barreira o medo a que a outra persoa se asuste, de repente tes discusión. Sí. Exacto. Pois este sería o tipo ansioso ambivalente na idade adulta. E despois temos o evitativo, que é xente que, como xa sabedes, rexeita a intimidade porque como nunca tivo unha persoa que este aí un pouco para reconfortala, pois pa que? Pasan autosuficientes, individualistas, pasan tempos sós, e despois, que ocorre cando alguén ten esa proximidade emocional, saen correndo, e Claro. teñen como unha especie de reacción de pánico ao compromiso. Entón, pensando neses tres tipos de apego, quenes credes que son as míticas parellas tóxicas? Quenes creen que se sinten atraídos o un polo outro? As ansiosas, non? Diría eu. Entre elas? Ou entre Bueno, eles? no, claro, quer dicir, unha persoa ansiosa síntese atraída por unha persoa evitativa, non? Uh-huh. Ten sentido iso, porque ti pides, o sea, como que tes esa sensación de que podes convencela, non? Ou traela, pero, non sei, é É que complicado. os seguros non os podemos meter no lote, porque como convirten os outros en seguros, pois... Son os zombies do apego. Claro. Parece isto Pokémon, chiflame. Eu contra a auga que... Eu teño apuntes, estou aquí como nunha clase. Eu con Freud debe morrer, estou como nunha clase. Despois recomendareivos un libro que a min cambioume a vida. E mira que isto eu estudeino 100 veces. Non vos pensedes que é nada novo para min, porque, a ver, en primeiro de residencia é o mítico que che ensinan. Pois, evidentemente, sí. Esa é a que lle chaman neste libro maravilloso que os vou mencionar a trampa ansioso-evitativa. Tan, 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 tan. Por que? Lembradevos que a persoa ansiosa ao principio non amosa o que necesita, por se acaso a outra persoa fuxe. Claro. E o outro ten tendencia a fuxir. Entón, resulta que unha persoa ansiosa coñece unha persoa evitativa, a ansiosa non di o que precisa, faise interesante, só escribe despois de que a persoa evitativa lle escriba, e tarda en escribir cando a evitativa tarda en escribir, co cal a evitativa di, mira, unha persona como yo, perita. E entón entran neste ciclo no que a persoa ansiosa está ansiosísima porque a persoa evitativa está 5 días sen responder, non necesita este tipo de intimidade, un día ten intimidade pero despois agobiase e sae correndo. E despois estoupa a situación, a persoa evitativa monta a bulla, a persoa ansiosa afástase moitísimo máis e volvemos a este ciclo. Claro. Cando a persoa evitativa ten o seu espazo, volve. Co cal a persoa ansiosa di, vale, ya estamos bien, todo bien. E volve unha vez máis ese ciclo. Entón, é unha trampa clásica. E que ocorre? Na persoa ansiosa ocorre un fenómeno que a min flípame.
que se chama activación do sistema de apego. O sistema de apego é como unha especie de reflexos intuitivos, digamos, que se activan cando ti crees que vas perder unha figura de apego. É dicir, cando ti estás nunha parella e tes un apego ansioso e pensas que outra persoa che vai deixar, hai como unha reactivación das túas emocións que, bueno, que é como unha descarga de adrenalina e de ansiedade no teu corpo. Hai moita xente con apego ansioso que pensa que isto é estar enamorado. Hostia. Claro. Entón hai como esta paixón, estar obsesionada coa outra persoa, ou obsesionado, estar todo o rato mirando o móvil, pensar na outra persoa todo o rato. Non é amor, é que sabes que esa persoa se está afastando ou non está disponible e o teu sistema de apego está che poñendo alerta. Uf, é que é literal o dos daddy issues, tío. Claro, en plan, esta persoa é de igual que ausente que meu pai, se eu convenzo a él. Ou que a miña nai, porque temos esta concepción equivocada de que a xente ansiosa son mulleres, e non é verdade. No, bueno, era, sí, 100%, é un pouco sí. o rol clásico Sí. social, tradicional, pero para nada se corresponde coa realidade, porque ao final é máis a túa crianza que os roles de xénero que che impoñan. Todo influe, Sí. xa falamos antes, pero non é así, pero bueno, é o típico que se ve nas películas, non? E bueno, é unha trampa clásica e hai moitísima xente que confunde esas mariposas e esa obsesión con amor verdadeiro, non? Esta intimidade, esta confianza, este poder confiar na outra persoa, poder contar coa outra persoa, facer crecer a outra persoa e que a outra persoa che faga crecer. Claro, é moi difícil sair desa trampa. Eu, pois, vexo moitísimas veces a nenas e nenos típico apego ansioso ambivalente, que cando teñen unha persoa con apego seguro din, que aburrimento, paso, non sinto nada. A min iso é o que me chama a atención, que dixeches antes como que hai xente que che di, en plan, que aburrido, cero drama. E como, que queres dramas na vida? E sorprende, eu coñezo bastantes persoas que lles encanta o drama, que viven para o drama. E un pouco entendo que é eso, que é esa sensación de subidón de estou conseguindo algo, sabes? Sí. Como, consigo que esta persoa ausente en realidade se enamore de min, sabes? Esa caza, non? Perpetua, Sí, esa adrenalina, ese é un pouco incluso adictivo, diría eu, Sí. E tamén depende un pouco do que viches na casa. Se ves que a relación dos teus pais, das túas nais ou do que sexa é así, pois tamén é o modelo que aprendes e normalizas un pouco esta dinámica. Entón, pois, de aí o que dicíamos antes, que se perpetúen un pouquiño este tipo de apegos. Que ti ves unha cousa na casa, asumes que o amor é así, e entón, pois, é co que estás familiarizada ou familiarizado, non? E bueno, a min pareceme bastante interesante o tema da trampa ansioso-evitativa, porque é un clásico, non? E vémolo nas películas, evidentemente nas películas pois sempre acaba todo ben e a persoa ansiosa consigue convencer a persoa evitativa e viven felices para sempre, o cal é mentira. Bueno, este tipo de cosas. Xa, porque claro, entre os evitativos é imposible, porque a medio prazo a relación nunca pode conseguir Os estabilizarse. evitativos, follamigos e pouco máis, non? Claro, os evitativos, a min parecía moi curioso, porque eu dicía, claro, se unha persoa evitativa non quere ter intimidade e a outra tampouco, porque non están xuntas, non? Sería maravilloso. Pero claro, porque o tema da trampa ansioso-evitativa é que a persoa ansiosa busca activamente esa intimidade cando a persoa evitativa se alonxa. Entón, se non tes ninguén que dea ese paso e diga, non, eu quero estar contigo, quéreme, ven aquí, por que non me contestas os mensaxes e chame 5 veces, pois cada unha por lo seu lado e xa está. Por sabes? eso, a medio prazo calquera excusa é boa para deixalo, sabes? O mellor nin excusa, ghosting directamente e xa está. Fanse ghosting están contentísimos entre eles, sabes? Que ben, non me fala máis. Menos mal que me fixo ghosting, que así xa non yo teño que facer eu. Menos mal. E como me alegro de que trallades este tema, porque xa sabedes que eu son unha fanática absoluta dos estudios do ghosting, que podería ter unha cátedra honorífica en ghosting, porque eu empezaba a ver que ao meu redor, a medida que pasaban os anos, que eu me facía máis maior, pois que cada vez había máis xente que facía ghosting. Eu dicía, pero como pode ser isto? Se, non sei, eu son a mesma persoa, a xente ao meu redor son os mesmos, non cambiamos a nosa maneira de interactuar. Que está pasando? Que pensades que está pasando aí? Por que credes que a medida que nos facemos maiores a xente fai máis ghosting e lle fan máis ghosting?
Eu creo que ten que ver un pouco co que dicías antes do sistema no que vivimos, non? Que o millor, a pesar de que dende nenos pois tiveses un apego máis seguro, o modo de vida que temos fainos ser cada vez máis evitativos e iso pois maniféstase despois en que somos pois eso, un pouco individualistas, autosuficientes, non quero ningún tipo de compromiso, non quero ter que preocuparme por naide, coidar a naide, nin nada diso. Claro, foméntase. O que pasa con iso, eu estou totalmente de acordo, e creo que, bueno, que hai mensaxes en todas partes, na cultura pop, nas películas, nas novelas, nos clásicos, de que ser individualista e independente é un sinal, bueno, de ser forte, estar a última e ser como o superhumano, non? Pero claro, iso vai por fora. Ti por dentro, o que sintes non o vas poder cambiar. Porque se ti tes un tipo de apego, tes unhas necesidades emocionais. Por moito que digas, non, soy fuerte. É como de, si estás triste, non estés triste. Non vai funcionar, non? Ti podes facer o paripé, facerte a persoa independente, pero se tes un tipo de apego, tes un tipo de apego e punto. O que pasa, que a min pareceme bastante interesante, é que a medida que te fas maior, a xente con apego seguro pois vaise metendo en relacións que duran porque teñen un apego seguro. Entón, cada vez no pool de solteiros, no pool de persoas que non teñen, Joder, que non teñen parella, que horrible. claro, cada vez é como o xogo das sillas. Van quedando máis ansiosos Van e quedando evitativos. máis, sobre todo, evitativos, porque pensade que os evitativos, pois, ao mellor están nunha relación, pero despois dicen, ui, demasiada intimidade, chao, e volven a estar solteiros. E volven a estar nunha relación, ui, que intimidade, e volven a estar solteiros. Entón, a xente ansiosa que sí que quere intimidade, pois o mellor atopan a un ansioso así máis equilibrado ou unha persoa segura e quedan na parella. Pero cada vez hai maior proporción de xente cun apego evitativo, claro. Que chungo, tío, a puta euxenesia. Madre mía, que agobio, en plan, tes que botar parella segura ao principio dos 20 que logo xa non quedan. Logo xa non quedan seguros. Pensade que, a ver, unha parella pode non funcionar por mil cousas, se poden as dúas persoas ser persoas con apego seguro e non funcionar polo que sexa. Entón, por suposto que vai haber xente con apego seguro que se divorcie e volva ao pool. Pero hai esperanza. Confía, amiga, confía. Ou eu que sei, ou que se atopara con moita xente evitativa na súa vida e teña un cuidador ou unha cuidadora máis evitativo e diga, me siento como en casa, e resulta que non lle funcionen as relacións, non? Entón hai mil factores que non é isto a fin do mundo, pero que explicaba por que estaba pasando o que me estaba pasando a min ao meu redor, que decía, pero que está pasando, por favor? Por que a todas as miñas amigas, os meus amigos, a todo o mundo lle fan ghosting? Pois sí, pareceume interesante. Evidentemente, pois claro, as redes sociais o paraíso do evitativo, non? É a trampa do ansioso, tal cual. Claro. Porque che dá este anonimato que, pois mira, fas clic e xa non tedes que volver a ver a esta persoa nin dar explicacións. Estupendísimo. Como que fomenta un pouco o que dicía Silvia, ¿no? Que fomenta este tipo de patrón tamén. Claro, que pensas eso, no Tinder ou nas aplicacións de ligar que son o negocio perfecto para o evitativo. É como, isto é un escenario no que eu non teño que implicarme emocionalmente en nada, todo está tan cerca ou tan lonxe como bloquear o móvil ou non bloquear. Exacto, e hai unha impunidade, non? Cando fas, é como non tes que vivir as consecuencias do que fas. A persoa non che vai liar un pollo ansioso, non? Joder. Pois, sí. Agora o Tinder vai empezar a poñer unha opción que é seguro, ansioso ou evitativo. Xusto debaixo do horóscopo, sabes? Sí. Son Sagitario evitativo. A ver, sería bastante fascinante, así a modo de cultura pop, ver se hai correlación entre signos do zodíaco e tipos de apego. No, por favor, no. Ai, pois sí, este é o que vos quería presentar hoxe. O libro que vos quería recomendar que, bueno, calquera persoa que teña falado comigo de saúde mental nas últimas 2 semanas pensará que teño accións ou que saco un tanto por cento dos beneficios da venta do libro, pero non é así. O libro non está traducido ao galego que eu saiba, chamase en inglés Attached, ou sexa, Attached, que é A-T-T-A-C-H-E-D,
é de Rachel Heller e de Amir Levin, que son pois un psiquiatra e unha psicóloga clínica tamén con doutorando, con tese doutoral, que traballan en Estados Unidos, en Columbia, me parece que. E a verdade é que o libro está moi ben, é moi fácil de ler e vai un pouco máis en detalle acerca deste tipo de cousas que explicaba hoxe, pero dunha maneira moi simple. E tamén se centra nos tipos de apego máis frecuentes e como máis fáciles de comprender que son estes que presentei hoxe. E tamén dá así algunha mini pista de como cambiar as cousas, de como recoñecer algunhas conductas. Entón, eu recomendo a todo o mundo porque a min gustoume moito e creo que é moi divulgativo. Que guai. Deixamos por aí a referencia ao libro nos comentarios ou na descripción. Ata atentos. Exacto. Moi ben. E nada máis, ata aquí Freud debe morrer. Agardo que vos gustase e que o apliquedes na vosa vida. Pois moi ben. Despois desta sección de Violeta que indica por que é importante ter o Tinder sempre cun pouco de cuidado, tocaría xa a terceira historia de hoxe. Hoxe Philip non puido vir por razóns que non se poden desvelar. Fíxonos un pouco de apego evitativo tamén, evitándonos no programa. Mas como sabe que é un home entregado á causa do tigre, deixo gravada a seguinte mensaxe para vos. Unha sección de Philip Duncan Webb, completamente ideada por Philip Duncan Webb. Ai, atopei un super pequeno, un creepypasta, mando. Executada voluntariamente por Philip Duncan Webb. Philip, necesitamos ¿Puedes ir? Vale. Creepypastas Duncan Webb presenta O misterio das fotos. Hai uns meses, unha amiga miña, quen é unha fotógrafa da natureza que está facendo ondas no mundillo da fotografía da natureza, decidiu pasar un día e unha noite soa no bosque cerca do noso pueblo. Ela quería conseguir fotos dos bosques e a vida que habitaba o bosque con naturalidade para o seu portfolio de fotografías. Non tiña medo de estar soa porque acampara soa moitas veces. Puxo a súa tenda de campaña no medio dun claro no bosque e pasou o día sacando fotos. Encheu 4 rolos de película, ou non sei como se chaman porque hoxe temos móviles, vou dicer rolos de película durante esa viaxe, pero algo era raro sobre esas fotos. O que ela viu nas fotos quedou con ela para sempre e aínda está intentando recuperarse do trauma que causaran. Casi cada foto estaba era normal, menos unha foto en cada película, en cada rolo de película. Esas fotos eran dela, dormida na súa tenda campana no medio da noite. Pois moi ben. Despois desta perturbadora mensaxe sobre tendas de campana, soa xa o tigre de The Omens, e iso significa que chega o seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo cheos, pero sobre todo satisfeitos, marca verdadeira dunha auténtica delicatessen de rolo de película. Quero dar as grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe, a Silvia, a Bio e ao Philip do Futuro. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte Tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que
que deber. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser mellor. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser mellor.